Eu sou Andrea Valle, filóloga e poeta, eso din as malas linguas, e para min o galego é moito máis que un simple medio de comunicación. O galego son as nosas raíces máis profundas da nosa cultura, da nosa tradición, da nosa identidade como galegos e galegas. Desde logo é a maneira máis natural para comunicarme, para sentirme eu, para identificarme como persoa, como ser humano. E eu creo que é un orgullo que deberíamos sentir todas e todos de ter unha lingua tan lonxeva, con tanta tradición, con tanta cultura ás súas costas, con tantas peculiaridades e, sobre todo, con tantísimos anos de loita para que non se perdan máis falantes, para que a nosa tradición siga avanzando, porque sin a nosa lingua non somos nada. As miñas palabras favoritas son dúas, porque non podía escoller unha sola. Realmente unha é unha construcción que é Banai a ela, que se adoita dicir cando, pois, por exemplo, fais algo moi ben ou alguén fai algo moi ben. Dis tú, pois mira, Maruxa xa aprendeu a escribir, e dis, Banai a ela. E despois a outra que me gusta moito é Garatuxadas, que sempre dicía un amigo meu, que é como facer brincadeiras, bromas. E esas son as miñas palabras favoritas.